O alumnado do Centro de Formación Audiovisual da Deputación marcou un novo camiño contra as violencias neste 25N como símbolo da loita contra a eliminación da violencia contra a muller. É un día dos que temos que visualizar ese problema que lamentablemente temos na sociedade como unha lacra e que todo aquilo que seamos capaces de facer entre todas as institucións, neste caso xunto co Concello de Lugo e a Deputación e todas aquelas persoas que se queren sumar para facer cada vez máis visible este problema, pois moito mellor. O quilómetro cero do sendeiro situouse diante do Pazo de San Marcos, onde a deputada de Muller, María Loureiro, lía un manifesto de condena na compaña do presidente da institución provincial e doutros membros da corporación. Non podemos resignarnos a vivir nun país no que se mantén como endémica unha violencia que socava os piares da democracia e condiciona a vida da metade dos membros da poboación. Precisamos manter os compromisos recollidos no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, un acordo pioneiro co que España se sitúa na vanguarda da loita contra a violencia de xénero. A ruta tinguida de cor negra partía cara a sede da Escola de Audiovisuais en Frei Plácido Rei Lemos con paradas significativas. Na Praza de Santo Domingo, para participar nos actos organizados polo Concello de Lugo, a pé da Árbore da Vida, en memoria das mulleres vítimas da violencia de xénero. A marcha continuou pola Rúa da Raíña, ata a Praza Mayor, para facer un novo alto no camiño. Os pasos sinalizados cunha ringleira de zapatos negros levaron a comitiva a facer unha cadea de mans entrelazadas para deixar unha mensaxe de unidade fronte á violencia machista. Cada estación, cada parada que se fixo na cidade de Lugo representaba ese empoderamiento do papel da muller frente ás violencias machistas. Das redes que te atrapan, as redes que te apoian, é o lema elixido polos organizadores da camiñada, estudantes de primeiro curso do ciclo de producción audiovisual. É a primeira práctica que hacen e hai que tener en cuenta que llegan en setembro, estos en noviembre, non llevan ni dos meses e já están organizando unha práctica real. Llevan dos meses en la escuela e que cando se les propone isto, que é un tema en el que se involucran moitísimo desde o principio. Non só é teoría, sino que xa temos oportunidade de facer prácticas en vivo e en directo e sobre todo neste evento tan importante como é o 25N. É un reto, obviamente. Fixemos todo o que estaba planificado. Bueno, agora toca tamén revisar e analizar que se pode mellorar. O camiño concluiu nos xardíns do Centro de Audiovisuais coa representación do triunfo das mulleres atrapadas na rede do machismo que consiguen liberarse grazas ao apoio do resto da sociedade. A segunda xornada, Querémonos Vivas, Libres e Iguais, foi o primeiro dos actos organizados esta semana con motivo do 25N. Un espazo de debate moderado pola deputada de Muller, María Loureiro, no que a xornalista Ana Bernal Triviño e a Policía Nacional, Elena Cruz, falaron da violencia machista dende as súas experiencias profesionais. Tamén espertou interese o documental No se oye, do noso estudantado, que se proxectou o xoves no Pazo de San Marcos. O traballo recolle testemunhas de algúns episodios de abuso e dor que se viviron na antiga casa de maternidade de Lugo, nun tempo no que os dereitos das mulleres eran menosprezados. O presidente da Deputación asistiu ao visionado do filme e ao coloquio que o sucedeu.